E ahora silencio absoluto a Catedral Mundial do Folclore dos Povos. Recóllese para recibir a un dos grandes talentos que descubrimos este ano aquí no lugar, dos grandes magos, un home que é capaz de facer cousas absolutamente insólitas, é un rapaz, de Ferrol, descubrímolo aquí este ano que cumprimos 20 os de lugar. Forte aplauso para Martín Varela de Ferrol. Aí o teñen, é galego da nosa terra de Ferrol, entre o día 10 e 19 de agosto vai estar en Sanxenxo, exactamente no karting París-Dakar. Ali estará Martín Varela, este fenómeno da base galega. Que tal, peregrino?